preocupante, Bueno, eu cando... Sí? Perfecto. Bueno, pois, antes de nada, moi bo día e moitas gracias, como sempre, por asistir a esta rolda de prensa, na que, oye, pois antes de acudir ao acto de entrega das medallas Castelao, o que iremos agora, pois queríamos informarvos fundamentalmente de dúas cuestións, a marxe do que despois consideredes oportuno preguntar. En primeiro lugar, unha vez que o Grupo Parlamentario Popular quedou definitivamente constituído e logo de que os conselleiros que o presidente estimou oportuno, pois xa deixarán a súa acta de deputado, pois nestes días procedemos a pechar as distintas portavocías de comisión e das distintas áreas políticas. Como xa é coñecido, ademais de que quen lles fala pois ten a honra de ser portavoz do Grupo Popular, pois me acompañarán como viceportavoces Paula Prado, Julio García Comesaña e Cristina Sanz. Pero, ademais disto, as distintas portavocías de comisións e áreas quedan do seguinte xeito. Portavocía da Comisión Primeira, Institucional de Administración Xeral, Xusticia e Interior, Paula Prado. Portavocía da Comisión Segunda de Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servicios, María Deza, levará o ámbito de vivenda e urbanismo, Gonzalo Trénor, Medio Ambiente, Roberto Rodríguez, Infraestructuras. Na Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamento será portavoz Cristina Sanz. Na portavocía da Comisión Cuarta de Educación e Cultura estarán Cecilia Vázquez en materia educativa e Carmen Pomar en Cultura. Na portavocía da Comisión Quinta, Sanidade, Política Social e Emprego, Encarna Amigo, encargarase das materias de Sanidade, Raquel Arias, Política Social e Noelia Pérez en Emprego. Portavocía da Comisión Sexta de Industria, Enerxía e Comercio, Rubén Lorenzo, que levará todo o relacionado con estas materias. Portavocía da Comisión Séptima de Agricultura, Alimentación, Gandaría e Montes, o portavoz será Miguel Viso, e na octava, Pesca e Marisqueo, Miguel Fidalgo. Por último, a portavocía da Comisión de Control da CRTVG lle corresponderá a Carmen Pomar e a de Relacións co Consello de Contas a Cristina Sanz. Como é lóxico, cada un destes portavoces de comisión estarán apoiados por outros deputados que exercerán como portavoces de distintas áreas máis específicas, de xeito que o Grupo Popular terá un referente, unha persoa referencial para cada un deses ámbitos, tanto á hora de debater no Parlamento galego como á hora tamén de atender as solicitudes dos medios de comunicación ou de reunións por parte de colectivos particulares, calquera persoa que considere oportuno. Con estas designacións, o Grupo Popular queda definitivamente configurado, deixando claro que a asunción destas portavocías non supón que calquera diputado, por suposto, poida intervir en calquera asunto que considere do seu interese e que afecte directamente a súa área xeográfica de referencia, xa que todos eles son referentes dos seus veciños neste Parlamento e, por suposto, os que mellor coñecen por cercanía as necesidades e problemas dos veciños das súas respectivas comarcas. En segundo lugar, informar que esta mesma mañá o Grupo Popular rexistrou a solicitude para a creación da Comisión de Estudio para abordar a proposta da Comunidade Autónoma de Galicia diante da reforma do sistema de financiamento autonómico. O noso obxectivo é rematar o traballo iniciado durante a pasada legislatura elaborando o ditame desta Comisión de Estudio que recolla unha visión de conxunto das necesidades específicas de Galicia de cara á futura negociación do novo sistema de financiamento autonómico. A previsión é que esta solicitude poida ser aprobada pola Mesa e que a Xunta de Portavoces do vindeiro martes a tome en consideración de xeito que se poida constituir a comisión no prazo máis breve posible. Despois, correspondería a elaboración das súas normas de funcionamento e plan de traballo que basicamente entendemos consistirá no remate do ditame que quedou pendente na pasada legislatura. Neste sentido, lembrar que, conforme ao plan de traballo desa comisión de estudio aprobado na pasada legislatura, xa pasaron por esta comisión expertos en materia de financiamento como Santiago Lago, María Cadaval, Xosé Díaz, Xoaquín Fernández Leiceaga, Bernardo Valdés, Juan Alberto Turnes ou Alberto Vaquero, ademais do propio conselleiro de Facenda, o señor Miguel Corgos. Ademais de todo isto, incorporouse unha inxente documentación que terá que ser analizada e estudada para a elaboración dese ditame e, polo tanto, despois de todo isto, a nós resulta sorprendente que
sorprendente, eu diría incluso que preocupante, que o BNG siga a insistir na súa solicitude dun cupo para Galicia, un cupo semellante ao de País Vasco ou Navarra, e a unha facenda propia, cando a práctica totalidade dos expertos que compareceron na comisión, a excepción dun dos expertos que propuxo o propio BNG, como non, pois se posicionaron en contra do cupo foral e na cesión significativa de máis porcentaxe disposto sobre a renda. Segundo puxeron de manifesto, estas medidas porían en risco a capacidade de redistribución do estado de benestar en España e serían especialmente prexudiciais para Galicia por ter unha renda inferior á media e, por tanto, pois taxas fiscais máis reducidas. E, ao mesmo tempo, maiores necesidades de gasto dada a dispersión e o maior envellecemento da nosa poboación. Pero é que só fai falta botar unha ollada aos informes elaborados por entidades tan prestixiosas no ámbito económico como pode ser FEDEA ou o propio Ministerio de Facenda para darse conta de que Galicia é das comunidades autónomas que máis recibe da Caixa Común do Estado, saldo favorable próximos aos 2.500 millóns de euros anuais respecto do que os galegos aportamos á Facenda estatal, é dicir, ingresamos 2.500 millóns máis do que aportamos. Entonces, non se entende moi ben as contas de leiteira do nacionalismo galego e non queremos que estas nos leven a engano. Unha cousa son as necesidades de mellora do financiamento de Galicia para a prestación dos servicios básicos, e compre recordar que o Consello de Contas cifra en máis de 1.000 millóns de euros anuais esa necesidade de mellora de financiación, e outra bien diferente, esa afirmación un tanto gratuita de que o Estado fai caixa con Galicia, como din dentro do BNG, xa que é matemáticamente obxectivo que recibimos máis do que aportamos á Caixa Común de conxunto dos españoles, un diferencial de 2.500 millóns. Por lo tanto, desde o Grupo Popular imos seguir reclamando unha reforma do sistema de financiamento autonómico, pero non unha reforma bilateral, senón un novo sistema que saia dunha negociación multilateral acordada entre todas as comunidades autónomas para que resulte un sistema xusto e equitativo. Unha reforma que non sexa a excusa para acceder á chantaxe que os socialistas poidan presidir a Generalitat de Cataluña ou que Pedro Sánchez asegure os votos do independentismo catalán para continuar na Moncloa. Unha reforma que saia dun acordo no seo de Consello de Política Fiscal e Financiera e que teña moi presente o sobrecusto que supón para Galicia a prestación dos servicios básicos dado o envellecemento e a dispersión da poboación galega. Por último, e para rematar, informarvos tamén que o vindeiro mércores, 3 de xullo, pois está prevista a constitución da Comisión de Estudio tamén sobre a posible modificación do himno galego. A partir desa data, pois quedará pendente a aprobación das súas normas de funcionamento e o plan de traballo, de xeito que a volta do verán, pois podamos comenzar a traballar e recibir información e aos comparecentes que se consideren oportunos pois que para poder elaborar un ditame sobre un posible cambio da letra dun dos símbolos esenciais de Galicia como é o noso himno. E pola miña parte, máis nada, simplemente me poño a vosa disposición por si precisades algunha aclaración sobre estes temas ou sobre calquera outra que consideredes oportuno. Sobre a primeira, nos encántanos a música que onte nos regalaba o presidente do Goberno nesa sesión de control, Antonte, non quero recordar, sí. Pero é que a música non se corresponde coa letra. Ese é o problema. Se queren aumentar o autogoberno, home, solicitudes abondo creo que xa tuveron, pero poñalle algunha. Quixemos aumentar o autogoberno coa nosa lei do litoral, non recibimos demasiadas facilidades. Queremos aumentar o autogoberno pois asumindo ao traspaso da xestión da AP9 e non parece que se nos estén dando facilidades. Queremos aumentar o autogoberno
por exemplo, a través da xestión do ingreso mínimo vital, e non se nos están dando facilidades. Queremos aumentar o noso goberno a través da xestión dese 50% da votación para fondos relacionados coa dependencia, e tampouco se nos transfiren. Polo tanto, eu o que lle pediría ao presidente do goberno é que pase do dito ao feito, e que, polo tanto, pois, cando queira, estou seguro que vai a ter todas as facilidades por parte da Xunta de Galicia para sentarse nunha comisión de transferencias, pero para facer un plantexamento serio. Estos anuncios que leva facendo moitos meses non se corresponden coa vontade real do Goberno de España, e ben que o lamentamos, porque nós sí creemos que todavía queda marxe para mellorar o autogoberno galego, por certo, que sempre foi exercido coa máxima lealdade constitucional, pero parece ser que as prioridades do señor Sánchez pasan por ceder todavía cuestións a transferencias a comunidades menos leais que Galicia, bueno, para ser exacto nos términos, para gobernos autonómicos menos leais que o galego, non? Porque estou seguro que os cidadáns desas comunidades non, en fin, non teñen culpa do que fan certos gobernos. Respecto á versión sobre os prazos da alta velocidade, bueno, eu creo que é unha cuestión de credibilidade. E honradamente, falando de prazos ferroviarios, creo que o Goberno de España dilapidou a súa credibilidade, pero fai moitos anos, pero fai moitos anos. Por lo tanto, nós a información que temos, a fiable, é a que nos proporciona o Goberno galego. E o Goberno galego ten esa información pois a través do Goberno de España e tamén do Goberno portugués. Me parece que hai unha clara disonancia, moi clara, respecto a esas tres posibilidades, e creo que corresponde de maneira moi evidente ao Goberno de España. Nos, en todo caso, o que abogamos é porque ese Goberno se poña as pilas, acelere a execución desa alta velocidade e que os galegos, por fin, poidamos ter servicios ferroviarios dignos e acaídos ás necesidades que temos, incluindo as cidades que hoxe todavía están excluídas desa alta velocidade, que son Lugo e Ferrol, para as que tamén reclamamos un trato xusto como corresponde para os seus cidadáns. Algúnha outra cuestión? Vexo que tedes moito interés, como nós, en acudir ás medallas de Castelao, así que non nos estendemos máis. Moitísimas gracias e vémonos nos días.